Al compás del chacachá del tren, qué gusto da viajar cuando se va en express. Cantaba Mocedades, ou como se chame ese grupo, porque a veces chamase Mocedades, outras cousas, esa xente vasca que cantaba moi ben sobre a mobilidade entre Galicia e Portugal. Nin hai tren express, nin os trens fan chacachá, nin podemos viaxar a Lisboa en tren de luxo, nin en ningún tren, porque non hai tren directo dende España a Lisboa. A mobilidade é un tema que está en boca de todos, é un tema que está Ourense, nin vos conto, fervendo con este cambio de liñas, cambio de liñas, e outro cambio de liñas, e outro cambio de liñas. Imos falar con persoas, e con vos na rúa tamén, pero imos falar con persoas que saben moito deste tema, así que nada, vamos a empezar, que empeza Informo que. A mobilidade, esa palabra que está en boca de todos en Galicia, é un asunto que vamos a ver que é un asunto pendente. Por ferrocarril, por exemplo, chegou o AVE, aínda que algúns decían que chegara só a Ourense, non a Galicia, pero os horarios do AVE están axustados ás dinámicas de chegada e de saída de Madrid, por exemplo. Estamos falando de a posibilidade de crear polos de cercanías en Galicia. Se botamos un ollo a Europa, países como Suiza ou países tan próximos como Francia ou Italia, entre cidades como Ourense e Vigo, que son cidades bastante grandes, de 300.000 e 100.000 habitantes, pois teríamos un tren ou un autobús cada hora, prácticamente casi as 24 horas do día, ou igual pois entre as 6 da mañá e as 11 da noite. A conexión entre Vigo e Ourense por tren da risa, por a liña do Miño é prácticamente inexistente, leva 2 horas e hai como 3 ao día. Se non, pois hai que ir por Santiago dando unha volta, baixando en Santiago ou non, iso xa depende da aventura que queiras escoller. E no autobús, pois bueno, hai como 5 ou 6 autobuses ao día, con traxectos que oscilan entre 1 hora e cuarto e hora 45, con autobuses que non chegan ás 100 prazas, con un polo de mobilidade bastante importante. O mesmo, pois se queremos ir a Santiago ou a Coruña, desde Ourense, pois por exemplo, tenemos que esperar a que a xente que queira ir a Madrid decida baixar a Madrid a facer as súas xestións e esperar aos que veñen de Madrid de facer as súas xestións para nos poder volver a casa a Santiago de Compostela. Por carretera, pois a cousa non está moito mellor. A AP9 sí, a AP9 non, a AP9 rescatada, a AP9 traspasada, a AP9 sen traspasar, a AP9 leva 50 anos no limbo, mentres tanto, sangrando os bolsillos e os petos dos do AP9, que son os que fagan Informe o que, pero ali en Informe Vigo que, pois que falen eles dela, pero bueno, evidentemente, a AP9 está lastrando pois moitísima mobilidade, tamén no interior de Galicia, a 53 comparte eses peaxes de 7 euros agora mesmo para cruzar de Lalín a Santiago. E por aire, pois por aire temos a teima de 3 aeroportos en Galicia, que algúns se queren cargar e fusionar en un. Ao final resulta que o único que parece máis ou menos útil xa non está nin sequera en Galicia, senón que está en Portugal, menos mal que nos queda Portugal. E en Ourense mimá, en Ourense is different, e Ourense pois está sumida no caos, como veremos, no medio dunha renovación dun mapa de liñas de autobús urbán, que é o único medio de transporte público que hai en Ourense, aparte do taxi, que costa pois, un ollo da cara, había que verlo tamén. Un mapa de liñas que levaba 40 anos funcionando. Evidentemente, se colledes un plano de Ourense hai 40 anos e un plano de Ourense agora, Ourense non ten nada que ver, hai zonas que non existían, hai polos residenciais que medraron, o único que non cambiou de sitio son a estación de tren e a residencia, e resulta que agora houve 2 semanas que non tiñamos unha liña de autobús que conectase a estación de tren coa residencia, pero bueno, unha renovación de liñas que, con todo, facía moitísima falta, que dá cobertura a unha serie de lugares como Penatrevinca, como Serra Martiñal, como zonas do Couto, que estaban totalmente comunicadas e que agora pois está ben que non todos os autobuses fagan ese recorrido de Parque San Lázaro, Alameda, Xardín do Posío e volta, pero que ocorre? Que temos 38 autobuses, e tiñamos 38 autobuses. Entón, se queremos mellorar a mobilidade sen gastar un duro, pasan estas cousas. Se o que teño que fago é repartilo en vez de aumentalo, pois é lóxico que se dá lugar a protestas.
Está habendo auténtico caos por teima de paradas que desaparecen, paradas que aparecen no medio literalmente de cubos de basura, de pantallas informativas que desaparecen e se sustitúen por códigos QR que o señor de 85 anos pois co seu móvil destes de tapa non pode ler, información totalmente inexistente porque un día tes liña 1A e 1B, ao día seguinte son liña 1 e liña 2, ao día seguinte a liña 2 non existe, ao día 8 a liña 8 vai desde a estación á residencia Pola Milagrosa, logo resulta que vai dende o Parque San Lázaro á residencia Pola Milagrosa e ahora resulta que como lle dá tempo pois vai dende a Alameda á residencia Pola Milagrosa. Cousas que non se entende moi ben, que dan lugar a pois, unha viable conclusión de que as liñas non están, digámoslo claramente, non están de todo ben planificadas, quizáis están ben tiradas en algúns sentidos, pero o que falta é investimento tanto en unha flota que se está quedando infradimensionada. Estamos vendo como as liñas principais están sendo cubertas por autobuses de máis de 25 anos, é dicir, os únicos que son capaces de absorber a cantidade de xente que hai, unha flota infradimensionada, unhas frecuencias tamén que deixan moito que desexar, de 15 minutos, por exemplo, cando se propuñan nos primeiros barradores de liñas frecuencias de 5 ou 6 minutos, é unha falta de información total e absoluta. Non pode ser que no século XXI todo quede en mans dun QR e dunhas follas de folio que cambian cada día e que a xente chegue a súa parada de autobús e non saiba nin que autobús coller, nin para onde ir, nin cando vai pasar. Eso sí que non pode ser. O que reclamamos dende aquí, bueno, veremos agora nun reportaxe magnífico de Diego Freire, pois cal é a reacción cidadá, veremos que a maioría das reaccións son negativas. Tamén, sí que é certo, Ourense, isto o señor alcalde sabe bastante ben, Ourense é unha cidade complicada, é unha cidade ben conservadora que non lle sentan ben normalmente os cambios, entonces probablemente co tempo a xente axustarase, poderánse ver as virtudes deste cambio de liñas, pero por o momento a verdade é que está sendo un caos tanto a nivel logístico como comunicativo do concello. Todo isto ímolo falar con dúas persoas, bueno, aparte desta reportaxe de Diego, pois con dúas persoas, unha delas colaborador que queremos moitísimo aquí en Luque, que é Víctor Currás, que é un xornalista que ten a mobilidade no cerebro metida, sabe de terra, mar e aire, sobre todo do sur de Galicia, e tamén pois con Rubén Mouro, que é un condutor de autobuses de Ourense, que nos vai contar como está sendo pois a experiencia nestes primeiros días e ademais pois as reivindicacións que o personal de conducións de Urbanos de Ourense nos quere trasladar. Todo isto en nunha horiña, así que nada, imos comezar e damos a benvida pois a Víctor Currás, que vamos falar con el de todo un pouco. É un dos xornalistas máis entendidos en temas de mobilidade que temos en Galicia, é tocayo meu e é colaborador dun que dende pois casi os inicios. Está aquí connosco Víctor Currás. Un placer, tocayo. Que tal, Víctor? Vamos falar de trenecitos e de cousas que nos gustan. Maravilloso. Os dous. Ves de Vigo? Veño de Vigo por estrada. E chegaches tarde, claro, porque por tren e por... Por tren misión imposible. Se tuveras que vir en tren... Pois polas contas que botei tiña que coller o hablo das 9:00 da mañán, a precio hablo, bueno, 15 euros, tampouco é moi caro, pero sí que se quería volver nun tren directo tiña que esperar prácticamente, sendo ese sábado, pois ata as 5, 6, 7 da tarde. Bueno, a pasar o día Ourense, pois sí, no, nas termas, podes tempo de facer de conta. Pero non é un horario moi adaptado ás necesidades de ninguén. Vitais de calquera traballador, deportista, estudante ou familiar. Se tiveses que vir en bus? Pues prefiro ni miralo. Ni miralo, ¿no? Pois esas son as opcións de mobilidade que hai un sábado entre as dúas principais cidades do sur de Galicia. Entre Ourense e Vigo, coche. E atasco. E Puxeiros. E A55. É un firme da estrada en estado calamitoso. Maravilloso, sí, sí. Bueno, aí está. A52 e A55 a tope. Digo para os da AP9 que vexan que A52 existe, sí. Bueno, cando viñeches, vou ser un pouco malo, cando viñeches a última vez acababan de chegar os trens a abril e dixeches que os trens a abril eran uns trens moi bons. Seguimos mantendo que os trens a abril dicen que eran moi bons. Dixeches que eran moi bons. Seguimos mantendo que os trens a abril eran moi bons. Cando foi a última vez que viñen? Antes ou despois do estreno no que houbo gatillazo? Antes do gatillazo. Foi antes do gatillazo. Sí, antes do gatillazo. Claro, é que eu non os probara. Claro. Eu proveinos nesa primeira viaxe e parecía ben.
Non. No. É un tren que non tiñan nin por onde collelo. Melloraron moito, collí hai 2-3 semanas para ir a Madrid e xa notei moita melloría respecto ao ano anterior, pero ten uns fallos tan básicos de deseño, xa non vou entrar no concurso que se fixo rebaixando os custos ao mínimo de deseño. A cafetería, que agora é Open Concept, colle tío que queiras, tal, non sei que, e puseron como unhas non sei chamarlle, unhas vitrinas, e a vitrina en vez de abrirse de baixo cara arriba, ábrese de esquerda para a dereita. Entón, este tipo de trens que teñen que subir a meseta e baixar a meseta, cando vai a 300 por hora, ábrense. Caen pa baixo, non teñen un clic hermético. Entón, claro, te mirabas os camareiros dicindo que vai refrigerando todo, pero vai aberto todo o rato. Isto non ten sentido. E iso é un fallo de deseño básico que durante os meses de probas a ninguén se lle ocurriu que este tren saía de Madrid a 600 metros de altitude e chegaba ata Vigo, Coruña, Alicante, Málaga, Sevilla tampouco está a moita altitude, quero dicir, sube, baixa. Home, igual o tema é que hai fallos de deseño moito máis graves que o tema das vitrinas, igual estaban centrados claro, en corregir outras cousas. No, pero para que vexas que nin o básico saiu ben, os baños son bons, sí que é certo, pero todo o tema, o sistema este de información ao viaxeiro coa pantalla en plan, tíos, que cosa tan innovadora, que teña xogos, películas, o mapa por onde vai. Eu fun 2 veces e non me funcionou ninguna. Non funcionou ninguna. Vale, bueno. Eu sempre que chego a Santiago deixa de funcionar. Entón, digo, bueno, pois quedei en Santiago. Pois estupendo, pois moi bien. Maravilla, e seguramente con eses cartos que hai que se multiplicas o custo dunha tablet por cada unha das 500 e pico prazas, e o peso das tablets igual daban para uns asentos un pouco mellores, un sistema informático, bueno, non imos facer leña de árbore caída, xa moito melloraron, e son os trens cos que imos ter que apañar mínimo 5-10 anos en Galicia, porque que non hai outros. Bastante sorte temos que teñen 500 prazas e poden chegar a 300 por hora ata o eixo Atlántico. Seguindo co tema da mobilidade, vamos a centrarnos na mobilidade en Galicia. Seguindo co tema ferroviario, ata hai poucos meses estaba en vigor unha axuda por parte do Goberno Central que consistía na gratuidade dos servizos de media distancia e incluso se conseguiu que os servizos de Avante entre Ourense e Santiago entrasen dentro desa gratuidade. Agora xa a decisión política do Ministerio de Transportes non pasa pola gratuidade. Como valoras que se continúe ou deberíamos volver a esa gratuidade ou está ben como está, con unha serie de descontos en función de renta, en función de continuidade das viaxes? Eu penso que esa gratuidade que todos desfrutamos e que foi moi aplaudida por todos, e os datos están aí, aínda que trouxo tamén consecuencias negativas, hai que entendela como que foi unha medida excepcional, nun momento excepcional, pola inflación, pola guerra de Ucrania, pola crise enerxética. Lembrades que aquel verán de repente dicían, non, os escaparates das tendas teñense que pagar polas noites. E todo o mundo, Dios mío, fin do comercio, xa non vai querer mercar ninguén nada porque pola noite non teño unha luz e non podo ser unha polilla e ir a ver o Zara pola noite. Entón, foi un momento moi excepcional, que tiñamos unha inflación de 2 díxitos, que o precio do litro de gasoil estaba en 2 euros. Estas cousas hai que lembralas. Isto anunciouse sobre o 15-16 de xullo para poñer en marcha o 1 de setembro. Era unha medida de emerxencia que tiña que facerse o máis básica posible para que poidera entender a todo o mundo, para poder aplicarse en todas partes. Tivemos moita sorte de que nese momento todavía estaba malograda Pardo de Vera, agora por outros motivos. Pardo de Vera, que ya non sabemos cuál es la buena e cuál es la mala. Cuál é a boa e cal é a mala. O se había unha buena. O se había alguna buena. E incluiu tamén os Avant, pero isto foi unha cousa excepcional, un momento excepcional. Non, é que tiñan que meter os descontos por renta, como me dicías ti. Renfe non ten capacidade burocrática administrativa para poñerse a pedir os datos fiscais de milleiros e milleiros e millóns de viaxeiros de toda España. Entón foi unha medida excepcional que, por interese político, por incapacidade para sacar algo mellor, por presión social, aguantou ata este verán. Eu, a verdade, cos descontos novos que hai, estou bastante sorprendido para ben. Que aínda que sí que é un hachazo importante pasar de 20 euros 4 meses a 200 euros ao mes, creo que o bono Vigo-Coruña de viaxes ilimitados. Pero, por exemplo, as tarxetas de 10 viaxes, que eran as que eu collía cando era estudante, antes estaban limitadas a 45 días e agora son dun ano. E antes eran nominais e agora non son nominais. É unha cousa ainda mellor que non sabe case ninguén, que son multiviaje, tipo as do metro de Madrid, que ti colles un título e veña, imos os 4 neste tren, pasas as 4 veces.
Pois eses títulos de 10 viaxes podes usalos entre 4, 5, 6, 10 persoas. Creo que solo sabías ti. No, así tamén. hai Pues xente mira, que o sabe, pero pues, é como unha cousa que por está si aí. acaso que xéntese Que con se vai conta enterando. porque, ostras, é Son- un aforro importante. Son sí, descontos do 65%, botei contas. E temos a sorte de que a xente que está agora mesmo en Renfe, en algún sectores do Ministerio, aposta cara a un modelo de mobilidade tarifario de isto de ter 4 tarifas diferentes para o mesmo servizo, ter regional, media distancia, avant, o sabe, no, mira, imos sinergiar as plazas que poidamos, imos unificar prezos, se hai que unificalos para baixo, unificamos para baixo. Tampouco pode ser todo gratis, porque se é gratis non o valoras, pero penso que non é a fin do mundo volver a pagar, eu que sei, 40 euros ao mes por ir e volver de Santiago todos os días, ou que sexa, todos os días, ou as fins de semana. Que pasa? Cando durante 2 anos e medio foi gratis, pois foi claro, gratis, pois o loito é é algo que hai que pasar e non pasa nada, non? E falabas agora dos novos responsables de tanto de Renfe como de Adif, pasou por ali Pardo de Vera, polémica xestión ao parecer por Adif. Agora en Renfe está nomeado como presidente Álvaro Fernández Heredia, que hai poucos días estuvo na cadena SER con Javier Ruiz, non sei se escoitaches escoiteino a entrevista. Como valoras, digamos, este cambio de dirección? En que sentido, a que se dirixe a política de Renfe actualmente? Hacia onde vamos? Porque é un perfil, digamos, moi político, vinculado a Más Madrid, moi político, pero un home apaixoado dos trens. Igual que cando nomearon a Óscar Puente ministro de Transportes, nese verán el tivera unha polémica no Avant, Valladolid, Madrid, entón dicen, bueno, polo menos sabemos que é un ministro que colle o tren. Xa polo de pronto é alguén que por contacto sabe o que é un tren, un coche, un bono, etcétera. E Álvaro pareceme, pois, a marxe da simpatía persoal que poida ter por el, que está dando pasos para reivindicar o que debería ser Renfe, que é o maior operador de transporte de toda España. Entón, a mí en a entrevista do outro día deixoume un pouco frío, porque Javier Ruiz falaba todo o rato de Irio fai isto, Igo fai o outro, tal. Mira, aquí a que debería ir por diante, a que paran en máis estacións, ofrece máis frecuencias, máis prazas, ten servizos públicos, comerciais, etc. é Renfe. Imos falar dos problemas de Renfe, que trens vai comprar Renfe. Se Wigo baixa os prezos a 20 euros, que os baixe, segue operando a pérdidas. En algún momento vai ter que subilos. E está producíndose ese efecto. Está producíndose, e de feito xa están subindo os prezos. Na liña de Barcelona xa están de novo en 80-100 euros o prezo medio por fin de semana. A raíz disto, hai unha directiva europea que, digamos, obriga a liberalización do transporte de viaxeiros por ferrocarril. O Reino Unido, que foi dos primeiros en liberalizar o transporte, ahora que xa non está dentro da Unión Europea, está volvendo a renacionalizar o ferrocarril, porque o estado no que quedou o ferrocarril despois da liberalización foi desastroso. E aquí en España, nesa entrevista, Álvaro ao final como que viña a insinuar que probablemente Wigo e Irio, que por si alguén non o sabe tamén o recordamos aquí, non son empresas privadas, porque son empresas públicas francesas e italianas que están operando, facendo dumping a outro estado da Unión Europea, unha cousa maravillosa, mentres non nos deixan ir a Francia, efectivamente. Que Álvaro como que veu a insinuar que en algún momento terían que marchar. Eu non creo que vai cheguen a marchar, porque no momento no que entras e faz unha cuota de mercado, quero dicir, Irio no corredor de Valencia ten unha presenza moi importante, Wigo no corredor de Barcelona ten unha presencia moi importante. Había unha demanda latente, evidente, que Renfe non iba a ser capaz de asumir polo tipo de produto que ofrece, pola estructura de costes, etc. Pero para mí hai unha diferenza moi importante con esa liberalización do Reino Unido, que todos os que nos consideramos progresistas ou de esquerda sempre poñemos como exemplo, do que non se ten que facer, que se liberalizou tamén a infraestructura. Entón, Monbús colle a liña férrea entre Vigo e Ourense. Dios non lo quiera. Dios non lo quiera. Por iso saludo a Monbús, que tal? Eu sinto verdadeiro pavor cada vez que alguén propón trocear a ENA, que é outro melón que abriremos máis adiante seguramente. Deixa a ENA centralizada, é o maior gestor aeroportuario do mundo, e que sexan as aerolíneas as que compitan dentro da capacidade que lle ofrece a ENA. Que a ENA lle teña a pista de aterrizaje, a terminal limpa, todo, que lles faga a bonificación, o que queiras, o mesmo con Adif, que as estacións, as reparacións, sexan cousa da Adif, pero sexan as empresas as que compiten pola capacidade. E de feito, de un par de anos, imos a ver como compiten tamén polos contratos. Igual que debería pasar no autobús, que non está pasando. De Renfe Wigo van pujar polo eixo atlántico.
Pois eu ofrezo trens de 500 persoas, pois eu prezos máis baratos, pois eu enlace coas bicicletas e os buses urbanos. Fan fact sobre isto, que isto está pasando en Francia, coas obligacións de servicio público. Explica en 15 segundos que é unha obligación de servicio público. É o tren que ten un prezo fijado entre o Estado e Renfe, neste caso, e non se pode alterar porque é considerado que é un servizo público. Logo están os servizos comerciais que son os que varían de precio. É dicir, o que fai que un tren Santiago-Vigo un venres cando van centos e centos de universitarios de volta para casa custe 11 euros en vez de 35, que é o que podería costar perfectamente se estivera liberalizado e non fijado, é que sexa un OSP. Iso vai ter que sair a concurso dentro de un par de anos, algúns falan do 27, outros do 31, depende das prórrogas, e aí veremos se pode haber melloras, como está vendo en Alemania, en Francia. En Francia, a noticia que teño é que se liberalizou un dos corredores de servicio público, que por primeira vez se lle quitou a SNCF, que é o operador estatal, e o spoiler é que tuveron que alugar trens da SNCF para cubrir o servizo porque non había operador, non puido conseguir a tempo todos os trens que necesitaba para cubrir a demanda, con lo cual que é algo que vai pasar tamén aquí porque a cadea de producción tanto nos avións como nos trens agora mesmo pois está moi saturada, non sei como é o termo que empregan, en plan moi estresada, e non chegan os trens, sabemos cos Abril que levaban 10 anos para facelos, pois imaginade co resto. Cercanías en Galicia, sí ou non? Rotundamente sí. Por donde? Agora falan de 4 ou 4 máis 1, e o máis 1 é o que nos descoloca a todos. A ver, eu entendo que un Santiago-Coruña, que é un traxecto de creo que 80 km máis ou menos, ou por aí, no que vas a 200 km por hora de media, non é un cercanías. Como estamos acostumados. No, pero que en Madrid chegan a Guadalajara, bueno. Sí, pero non é, digamos, o concepto de tren con paradas cada pouco tempo. Non hai unha continuidade urbana, como sí que podemos atopar entre Vigo e Pontevedra, entre Vilagarcía e Santiago, na área de Ourense tamén, que eu penso que Ourense pois podería ter perfectamente cara a Carballiño, Carballiño, sí. O polígono de San Cibrao das Viñas, Ourense e San Francisco, que vai quedar para vestir santos. Bueno, para vestir un centro de regulación de tráfico estupendo, maravilloso, pero sí. A efectos de viaxeiros. Pero temos a vía pasando polo lado en pleno centro, pois mira, non custa nada facer que paren 4 ou 5 trens ao día. Non estamos falando aquí da C2 de Madrid. Rotundamente sí, o que non entendo é cantas voltas teñen que darlle, porque puseron en marcha 6 núcleos en toda España nestes últimos anos e non houbo tanto estudo nin tanta volta de folla para ver que facían. É o mesmo que están facendo co Ave por Cerdedo. Estamos esperando el deceso de Abel Caballero para deixar de facer estudos de impacto ambiental, do reimpacto ambiental do Ave por Cerdedo, para que alguén, cando Caballero ya marche, digan, vale, isto non é viable. Isto non se vai facer. Falábamos de que a 52 existe, a variante de Cerdedo existe. Eu sempre teño unha cousa que hai moita xente que lle chama Cercedo, Cerdeda, Cerdido. Tamén hai moitos topónimos moi semellantes. Bastante cerca, sí. Pero ti lle pides a xente de usar a variante de Cerdedo nun mapa, non saben. Porque non hai, bueno, si hai estudos informativos do 2007 ou 2009 e tal, que deixaron caducar, que van ter modificacións, ninguén sabe nin por onde vai ir, nin canto vai tardar, nin canto vai custar, e levamos 24 anos con ela. Podemos asumir que non vai pasar. Unha parte de min quere falar e a outra pois mantén o perfil máis baixo. Pero bueno, eu creo que todos os pasos apuntan nunha dirección que é máis polo sur, aínda que non se diga públicamente. Unha reforma da liña do Miño, coa saída sur que se ten que facer sí ou sí, estén os portugueses ou non, e Cerdedo, pois, o Ministerio dirá, mira, vou gastar 1.000 millóns en todo o que vou facer de Vigo para o sur, o Miño, saída sur, tal, non vou meter 6.000 ou 5.000, claro, que os últimos costes eran 3.000 no ano 2018-19. Iso actualizado a custos de hoxe serían 5.000, 6.000 euros perfectamente, ou custos cando esa obra alá polo 2035, 38. Non lo verán os ojos de Abel Caballero por biología pura. Eu sempre digo unha cousa, aquí o sentido é que Vigo sexa a primeira parada de Madrid, porque é onde está o principal mercado. Entón, é onde tes que ofrecerlle mellores tempos de viaxe. Non ten sentido ir primeiro por Pontevedra. Con perdón para a cidade de Oleiros, pero é unha cuestión de marketing. Entón, pois, isto de entrar polo norte para chegar a Vigo e chamarlle directo, eu non o vexo.
Pois aí teñen a... Vamos a cambiar de chip. Vamos a ir a mobilidade por estrada rapidísimamente. Xunta de Galicia, concesións administrativas e demais. Como podemos vertebrar mellor a comunidade no relativo ao transporte por estrada? Pois se os houbera, montarían a consultoría e venderíalles todos a xunta. Podemos montar os Víctors que dicíamos antes. Hai moito por facer, quero dicir, penso que temos unha densidade de autoestradas bastante boa como para mellorar o que hai actualmente. Isto tamén podemos enlazalo coa Lei de Mobilidade Sostible que se aprobou esta mesma semana no Congreso, na que a principal queixa do Partido Popular e da Xunta é que moitísimos concellos do interior van quedar sen liñas directas a Madrid. Citaba, invento, Vilar de Bos, Vilar de Bos, Madrid, que ten unha mobilidade super... Claro, entón a xente dicía, vale, non vou poder ir de Ríos a Madrid, pero que eu quero ir de Ríos a Ourense e non teño agora mesmo ese servizo. Entón penso que vai sendo a hora de dimensionar correctamente o noso transporte por estrada. Non ten sentido que sigamos con esas concesións de autobús. Que lle debe a Xunta a Monbus? Que non lle debe? Que lle debe todo este país ao sector do autobús? Porque son concesións do ano, a min dimo a xente do sector, de antes, de Franco. Están caducadas a maioría, son a perdas a gran maioría, e non deixan entrar a competencia, que vemos que sigue en Portugal, está funcionando moi ben ese modelo pseudo-liberalizado, de concorrencia libre e tal. Pois, home, que lle de todo este país? Porque é unha lei, eu estive vendo cantas emendas presentaron a mesma, leva 4 ou 5 anos de tramitación, sempre emenda, e o tema do autobús é probablemente o máis polémico. Porque por ir pechando xa o tema de Lei de Mobilidade Sostible, que acordamos que íbamos falar disto, porque se aprobou recentemente, claro, el Congreso aprueba la Lei de Mobilidade Sostenible. Tradúcemelo a Vigués. A Vigués e a Ourensán, que implica para min ou para ti a aprobación da Lei de Mobilidade Sostible? Pois é algo que estou intentando averiguar, vale, porque quero facer un artigo. Entón eu sei que o tema das paradas de bus é o máis obvio, e logo ten outros detalles, pois tipo os soterramientos ferroviarios, que a partir de agora o Estado só pode pagar ata un 30%. Gracias a Dios. Claro, e as ayudas de la Xunta de Galicia. Gracias a Dios, claro. Sí. Pero en Galicia agora mesmo non hai ningún soterramiento proxectado, penso. Si que había en Palencia, en Valladolid, todos os que deixou a infame Raquel Sánchez en Cataluña. No, a infame Raquel Sánchez. Non, aquí había o proxecto de faraónico de Norman Foster da estación intermodal, que xa está como retocado por 800.000 sitios, que contemplaba o soterramento primeiro total, logo un cubrimento parcial e agora... Pero iso entraría dentro da reforma da estación. Entón, igual que a saída sur é unha nova liña, e o acceso norte a Vigo non é un soterramento propiamente dito, é unha nova liña. Entón, eu penso que Galicia trampearía nese caso. Nese caso libre. Pero bueno, aí o que pasou, por exemplo, no caso en Cataluña de Moncada, 600 millóns foi, non? Para non ter ningún tipo de mellora operativa. E son 600 millóns que poderían ir a saída sur, a comprar novos trens para cubrir liñas de media distancia, quero dicir, non quero encenderme, pero... Porque esa é unha pregunta que deixo aquí ao aire, que ten a xente, que teñen os españoles e españolas en contra de que o tren lles pase polo medio da ciudad. Así o ladrillo visto nos gusta, pero o tren visto non. Mira, váyanse vostedes a Colonia, a Alemania. É que pasei por ali cando volvindo do Celta, fixen así un tour un pouco raro para volver dende Stuttgart, subín ata Colonia de Düsseldorf, e ti saes da estación de Colonia, estás diante da catedral, que é o maior símbolo gótico de Europa, o edificio máis alto de Alemanha ata aí non tanto. E unha das fotografías e das cousas máis turísticas, estar no tren, o sea, no ponte que pasan os trens, sacando a foto coa ponte, a estación, a catedral, quero dicir, integración urbana do ferrocarril. E aparte, pois, oye, mira, é que chegas a Colonia pois de calquera sitio, sales, la catedral, ya está, que metro, ni que taxi, ni que Uber, nada, aí está. Quen quería quitar a estación de aí? Que descubrí nunha das Hitler. Ves? Tiñan unha maqueta ali. Estaba equivocado sempre. Queredes ser como Hitler? Queredes quitar o tren do centro das vilas? Outra vez que nos honra non estar de acordo con Hitler, cosa que debería pasar sempre. É que estaba pensando en plan, pois eu vin isto no museo das SS que teñen ali, moi ben montado, moi bonito, teñen unha maqueta Centro de Documentación Centro de Documentación do Nacionalsocialismo, chamase, era a sede das SS, e teñen a maqueta e vense como o tren vai para o outro lado do río, dentro do novo barrio que querían facer, pero non, o gótico deixamos estar ali sen renecitos ni nada.
Pois mira, para que vexades. Bueno, pois a mobilidade sostible non somos capaces tampouco de explicar, a pesar de que o propósito deste programa, que é o que vai pasar a nivel práctico coa lei de mobilidade sostible. Fálase de tres nocturnos, posibilidade de subvención internacional, efectivamente, non? Que diti que Galicia aí podería librar, porque a min posme un nocturno a Lisboa e o Algarve, penso que podería ter... E a Barcelona tamén me vale. Sí, pero Barcelona de momento ainda non é... Xa. Non é internacional, igual hai un par de anos. Igual, el procés tenía que haber procés. ¿no? Bueno, nos estamos metendo demasiados berenxenais. Sí. Vamos a entrar xa no último, que é a mobilidade por aire. Xa fomos por terra, por mar. Pois bueno, o transporte de ría vai ben, segue funcionando. Os barcos en punto e media. Pois check, o sea, o transporte de ría check, non hai moito máis que falar, pero o transporte por aire sí que é bastante importante, porque eu, así como de trencitos entendo moito, o tema de aire hai tantísimas cousas que se me escapan. Que está pasando con tema de Ryanair? E o goberno central e os aeroportos de Galicia e todo xunto. É que mira, eu tive un problema porque eu viña cun argumentario pensado, planificado, con datos, pum. Este xoves, pois, United anunciou que vai abrir un vuelo Santiago-Newark, sí. Newark. Que non é Nova York, é New Jersey, bueno. Da igual, o sea... Tamén viaxamos aos Países Baixos e Nova Holanda. Tempo, ¿no? Postos a chegar. En Nova York. Entón, pois, rompe parte dese argumentario que eu quería dicir, porque foi unha sorpresa para todos, aínda que está moi ben explicado cos datos dos peregrinos. Vai ser un vuelo para pilgrims, principalmente. Os Estados Unidos son o segundo mercado despois de España, primeira nacionalidade estranxeira en número de peregrinos, o 8% do total, e United tiña 2 vuelos diarios dende o Porto e dixeron, coño, se van cheos de xente con maleta cheirando a queixo, pois esta xente imos meterlle 3 vuelos semanales de Santiago e cobrámoslos máis caros, e así non teñen que baixar primeiro no regional ata Vigo e logo no tren Celta en bus ata o Porto. Esa marchan directos desde Santiago e nos facturamos ben, é un avión pequeno de 160 prazas, non van ter problemas para polo menos o Santiago-Newark en chelo. No outro sentido, haberá que ver, pero a priori non hai problema. Entón eu tiña todo ese argumentario de como vemos polo menos dende Vigo o sistema aeroportuario galego, e isto un pouco rompe, pero mínimamente porque é iso que digo dos pilgrims. Que pasa con Ryanair? Ryanair, eu penso, creo que publicamos mañán ou pasado un análise que fixen para os compañeros de Economía do Faro, que está nun momento de crise incluso, no que o seu modelo de negocio, a propia compañía polo seu modelo de negocio ten que ir a custos moi baixos. Entón, no momento no que hai inflación, teñen que subir os salarios, aumentan as tasas aéreas en moitos países, aumentan as tasas ecolóxicas, porque hai moitos países de Europa nos que agora, polo tema das emisións, xa non sae tan barato volar como antes. Moitos países que ata agora lle dan subvencións e facilidades xa están dicindo que non. Temos o exemplo en Galicia, no que agora a postura volve a ser non imos subvencionar vuelos, e menos a Ryanair porque non cumplen. Está o caso de Vigo, que o ano pasado fumáronse 1.500 prazas porque sí, porque preferimos levar o avión a outra ruta con máis rendemento. Entón, eles xogan un pouco a ese agravio, estas tasas non fan viable económicamente estas rutas, pero porque é o seu propio modelo de negocio que está en risco. No momento no que tes que aumentar moito os teus ingresos para poder seguir tendo beneficios, unha ruta Vigo-Londres a 100 euros non se vai vender. O billete sencillo. Tes que vendelo sempre a 40, 50, 60, e con eses 40, 50, 60, 70 euros non che dá para ter ese beneficio. En cambio, dende Madrid, dende Barcelona, dende Alicante, que é onde está Melrando, Málaga, Sevilla, Palma de Mallorca. Se vos fixades agora mesmo, Ryanair pasou de ser a aerolínea que rompía o modelo dos hubs, de ter que facer escalas, de poder viaxar de calquer aeroporto mediano de Europa entre sí. Joder, había un Vigo de Edimburgo, Vigo Bolonia, na vida, imaginamos tal cousa. E agora está concentrándose en grandes aeroportos. Entón eu penso que é un problema do modelo de negocio que teñen eles, porque Vueling está comendo a tostada en Galicia, porque Wizz Air está comendo a tostada no leste de Europa, porque o AVE comeulles a tostada en moitos viaxes nacionais de España. Vémolo agora en Santiago, pero antes pasou en Girona, en Barcelona, en Valencia. Entón, Ryanair, pois uns piratas que non cumpren co que se lles compra, que levan os avións alá onde lle ofrecen cartos. Agora o caso máis clamoroso é o de Marruecos, que teñen esas rutas tamén, incluso o Sáhara Occidental, que van baldeiras.
un 15% de ocupación. Pero o que lles interesa, digamos, é os cartos que reciben para a subvención. Van por diante, e sen 3 anos deixo de recibir os cartos, pois levo os avións a outra parte, porque nese momento será Polonia o que me dé facilidades. Se no 2030 pois xa non lle dan cartos en ninguna parte, a súa estrutura de costes sigue sendo tan alta, aí sí que pode haber problemas. Con respecto aos aeroportos en Galicia, 3 ou multitude? Non, pareceme increíble que sigamos tendo este debate. A semana pasada, cando foi a reunión de coordinación aeroportuaria, que nin foi reunión porque marcharon a hora de pico, nin foi coordinación, nin nada, había unha compañeira dunha televisión pública que non vou dicir calé, que lle preguntaba a todos os que saían da reunión, e abriuse o debate sobre o peche de algún dos 3 aeroportos. Era como, tía, parece que vas buscando que pechen os aeroportos. Eu cando escoito os cataláns, os valencianos, os andaluces, os vascos, as voces que piden pechar aeroportos son moi residuais. E no País Vasco, aparte de ter 3 tamén, nunha superficie menor que a provincia da Coruña, teñen tamén ao redor o de Santander, o de Pamplona, o de Logroño e o de Biarritz. En Valencia teñen 3. En Andalucía, salvo Jaén e Huelva, todas as provincias teñen. De feito, de Granada véndese como Granada. Huelva ten Faro, ao lado, ten a hora e pico. En Valencia xa o dixen. En Cataluña, que non llevas a dicir a alguén de Girona, no. Todos por marche vostede de Barcelona. Marche vostede por Barcelona, porque o sector turístico de Girona di, non só que queremos é que cheguen aquí e consuman aquí directamente. Entón, home, tendo as Rías Baixas como un dos principais polos turísticos de España agora mesmo, tendo os 2 motores económicos, que ademais son liñas que operan a mercado, quitando un par de rutas, Iberia, Vueling, Air Europa, Vinter, operan a mercado, non reciben subvencións. E agora chegan 4 iluminados e din, no, quítese todo e vaya todo para Santiago. Non, mira, se as aerolíneas queren operar todo dende Santiago, poden facelo. Ninguén llo impide. É que ninguén llo impide. E son infraestructuras que xa están construídas, xa están amortizadas, fan polo desenvolvemento económico, fan pola cohesión territorial. Dicía yo outro día, con perdón por dicir aquí no que, se foran a aeroportos de Lugo e Ourense, habería este debate. Porque sabimos a que se montou hai un par de meses cando quitaron as paradas do AVE en Agudiña e Sanabria. Agudiña e Sanabria, que teñen unha frecuencia de AVE menos o día que Vigo. Teñen 3 e 4. Joder, son infraestructuras Albelro e Peinador que usan 1 millón de persoas cada ano. Baixará un pouco agora polo AVE, polo que sexa, 800.000 persoas ao ano. Hai unhas 10-15 terminais en toda España con menos tráfico, con máis aeroportos máis cerca. Nun radio de 200 km no País Vasco tes 7 aeroportos. E logo que eu digo sempre, a min se me das a elixir entre ir a Santiago e ir ao Porto, non é por ningún tipo de antigaleguismo nin odio a Compostela, pero vou a Porto, porque por media hora máis teño 4 veces máis destinos, 5 veces máis frecuencias e máis baratos. Sí. E non teño que pagar a puta P9. Efectivamente. Falando mal e claro. Entón, que facemos coa P9? Xa para rematar e xa marchamos. Pois ser valientes e poñer a maquinaria do Estado a ver como rebaixar esa indemnización polo que fixo o goberno Aznar, pero hai que expropiala e non quero dicir rescatala, sí, bueno, é un rescate. Expropiese. Quero dicir, é unha prórroga absolutamente ilegal, infame, injusta. E aí, pois, os abogados do Estado que son tan listos para outras cousas deberían estar traballando para ver como demostrar que non é un rescate de 6.000 millóns. Que pode ser de 1.000 millóns? Bueno, máis se perdió en Cuba, que diría algún, ou nas radiais de Madrid. Que se perdió moito nas radiais de Madrid, efectivamente. No rollo aeroportuario saltei de carrerilla prácticamente todo o que tiña, pero é iso. O Porto vai ter 4 vuelos diarios a Nova York este verán. Claro, eu iba a dicir, non podes competir contra iso. Bueno, agora temos un. Agora temos 3 semanais. Vale, sí. Pero ti, empresario que vas a Nova York, non che sirve. Ti, deportista, quero dicir, o Porto xoga noutra liga e iso temos que asumilo dende xa. E dende hai 5 anos tamén. É o número 40 de Europa en tráfico de viaxeiros. E con todo, as comunicacións co aeroporto de Oporto dende Galicia están en mans de autobuses de compañías privadas. Sí. E que eu non entendo tampouco esa obsesión por dicir, no, es que hai Oporto e tal. Bueno, a ver, é outro estado. Estás confiando, é como confiar a túa política económica, sanitaria, educativa, universitaria, de investigación
a outro país, outra rexión, que eu a favor da Eurorrexión. Sí, pero quero decir que entendendo que sí que é certo que hai un polo de mobilidade dende Galicia cara ao Porto, as conexións que hai non son as adecuadas, porque tamén Celta, hasta luego. O sea, hasta logo Mari Carmen, porque aí sigue co transbordo en Viana do Castelo, e da igual, por iso digo, o presidente Renfe habería que facerlle moitas preguntas e non polo que cobra Irio por viaxar. Pero eu creo que foi unha entrevista moi centralista de Madrid-Barcelona. Sí. Madrid-Barcelona. Me están cobrando máis por irme a la feria de abril, presidente. ¿Qué hacemos? Claro, efectivamente. Con ese tono que tanto lle gusta a Javier Ruiz tamén. Sí. É un tipo que sabe moito de trens, da liberalización. Pero un pouco iso. Falando de visión centralista, claro, podemos ter esa visión de Santiago, aeroporto central de Galicia. Porque é o que está, é o central se pensamos que o mundo remata no Miño. Xa. Se temos en conta todo o norte de Portugal, non digo que Vigo sea o central, pero quero dicir... Pero está aí o Porto que tira. Sí, o que decías, moitas veces podes preferir ir ao Porto que a Santiago. E a xente de Coruña pois pode coller moito mercado tamén da parte de Lugo, que agora está indo a Asturias. Quero dicir, a centralidade é unha cuestión relativa. Para Madrid a centralidade é provincial. Para Galicia é Santiago. Para calquera persoa que colla un mapa de tráficos, flujos de viaxeiros e demais, pois non hai unha centralidade como tal. O Porto é central no norte de Portugal, pero Vigo está indo a 150-200 kilómetros. E ti colles en Alemania, non quero comparar Vigo con Colonia ou Porto con Frankfurt, pero salvando as distancias, teñen aeroporto en Düsseldorf, en Colonia, en Frankfurt, en Stuttgart. Cada un ten un tipo de vuelos, un tipo de aerolíneas, máis ou menos especializaron, pero hai aeroportos cada 150 ou 200 kilómetros con milleiros e milleiros de viaxeiros. E trens cada hora. Claro, que me din, no, es que debería haber un buen sistema de buses e trenes. Pero lo hai. Non hai. O último tren sae ás 10 da noite con sorte, se te espraza, polas mañás non te espraza. Matar moscas a cañonazos. Primeiro ponme os trens e os buses e un sistema tal, e se funciona. Falamos de como xestionar os aeroportos, pero non existe. Queremos matar o cabalo antes de poñelo. É real. E son debates de xente que, sobre todo, penso que non viaja ou viaja dunha forma... tivemos con Semar esta mesma semana, que moita xente xa entra por Santiago e o Porto, pero é que están aterrizando a 200 metros da feria. É a feria máis grande de Europa de congelados. Home, pois se queremos desviala e reducila, pois... Perdón por poñerme así. No. Que penso que quedou unha entrevista bastante interesante. Falamos prácticamente de todo o que tiñamos pensado. Sen pasarnos moitísimo de tempo. Se nos pasamos tampouco pasa nada porque todo o que se dixo foi interesante. Moitas grazas, Víctor, por estar aquí, gracias por reivindicar o sur de Galicia e por reivindicar a mobilidade. Gracias a vos sempre. Vémonos, Víctor. Perdón que chego tarde e que viñen en autobús urbano. E é extraño porque desde que o alcalde de Ourense, logo de anos de amenceres e ideas de eureka, transformase radicalmente as liñas de autobús en Ourense, a cidade vive na vanguarda da mobilidade sostible ou algo parecido, porque xa sabedes que Ourense sempre é a vanguarda de algo. E como se pode ver, por exemplo, por esta simpática parada de autobús na que nos atopamos, ademais de vanguardista, é bonita, non me digan que non, por non falar do espazo, un espazo para estar con vistas fantásticas e maravillosas. Hoxe informe o que sae á rúa para preguntar ás persoas usuarias do autobús urbano que opinan do novo sistema, aínda que non sei por que facemos isto, xa que seguro que todo o mundo está encantado da vida. Xa saben que aquí, sobre todo en Noticias Dispersas, somos un pouco mala xente, pero levamos a verdade sempre por diante. A ver que nos conta a xente. Que é un descontrol, porque agora queres escoller para ir por Corros Enríquez e casi non pasa ningún, todos van por aquí. Ali vende tamén un descontrol, que antes iba no reto a Viles Residencia, agora non, pero bueno, que a ver se volven poñer como estaban. Hoxe estamos a 6 de outubro, prodúcese a quinta remodelación destas liñas, porque xa cambiaron 5 veces desde aí 2 semanas ou 3 semanas. Parece que se está chegando un pouquiño cada vez máis o que era antes, pero vostede pensa que debería ser como era antes, verdade? Creo, non sendo que, bueno, que algún obvio tuve que cambiar algún, por si por algún sitio non vai algunha liña, pues bueno, tampouco, claro, todo o mundo ten que estar servido, pero creo que estaban ben antes.
estaba bien antes, me parece, ¿verdad? La niña que lo quitaron, no río mau. Y ahora te cansas aquí de estar esperando el autobús. Estás ahí un montón de tiempo. Perdón, que se nos aquí acumula el traballo. Díganos, señora, que nos escoita. Que los vuelvan a poner como estaban. A nosotros nos venía bien el 7, nos dejaba por lo menos junto al médico y ahora tenemos que hacer transbordo. Que ponga el 7 para el centro médico, así estamos perdidos. Alguén máis quere dicir algo? Pueblo, falade! Estábamos moi servidos, pero ahora estamos moi mal. Pois mire que xa fixo 5 cambios, desde que fixo cambio grande, en 3 semanas cambiou 5 veces cousas. Cambiar era o alcalde. Cambiar a mente, que ya ten meter torcida. Que ya pienso que cambiar. Falaron libremente, nós non lles pagamos nin nada, A campaña promocional do Concello de Ourense para defender este novo sistema de autobuses define este sistema como rápido, seguro, accesible e confortable. Será certo? Vimos que estaba falando aí co chofer que estaba aquí esperando un autobús. Nada, que ahora para Cudeiro aparecer por aquí por junto ao Parque do Puente non ven o autobús, que temos que ir coller a Avenida de Marín. Mire, señor Jácome, faga o favor de poñer os autobuses como está. Que usted non ten que traballar, pero nós temos que traballar. Se quere que haxa menos coches, poñanos un autobús, senón non vamos ter que ter un coche nunha casa, vamos ter que ter 3. Pero deixarnos sin autobús as persoas maiores e as outras para ir para o ambulatorio. E non sei que vai facer este home. E deixame ir a min que eu sentía. Dixen, que sintes que? Que sinto son eu, verdad? Pero bueno, e así que estamos moi mal cos autobuses. Como vou ao ambulatorio con isto? Lo único que funcionaba en Ourense eran los autobuses y los trasladó todos. Ahora nos mismos, mira, va ahora ahí el se bajó por ahí y le digo yo, ¿y tú cómo vas por aquí? Que no baja ninguno, dicen, no sabía ni que no había ya esta parada. Yo me lo dicen, nos tiene tan locos que no sabemos ni para dónde vamos. Ya estamos bien de no cambiar tantos años, a mí me parece muy bien que haya cambios. Vale, sin más. No sé a ver ahora si está bien lo que van a poner, yo no lo sé. Ahora no hay el caldo, no es a gusto de todo. También hay gente que dijo que antes tenía menos servicios, ahora que tenía más servicios. Hay gente que le va bien. Pois aquí estamos nun autobús urbano dirección á residencia na liña 1. A ver que opina a xente que vai por aquí sobre esta experiencia de viaxar en autobús. A mí collendo un Barracán se levou má palmés. Eu quería ir a Cuña a facer que tiña que facer unha analítica collendo a víspora para mirar que recorrido facía. Permitime no autobús, como ao ser jubilado, igual me voy a ver onde vai. 2 horas e cuarto, vexino Parque San Lázaro que tiña un cabrón que non me quentaba nin o sol. Porque se a mí me dice que teño que facer ese recorrido que empeza lá, eu xa non monto no autobús. Pero a mí quen me dixo que me levaba a Cuña era el. Eu teño vez para 9:20, usted que entende que eu salga as menos 20 de Barrocanes, hasta as 9:30 eu teño tempo de chegar a Cuña para facer analítica. Pero se me fai o recorrido, por Palmés non. Pois aquí chegamos, foi un viaxe con espectáculo. Lo único que tengo que decir es que para el trayecto del Couto, con toda la población que vive en el Couto, es imposible con los horarios ahora que el autobús llegue a tiempo para trabajar en la gente a las 8 de la mañana. Estamos aquí nunha parada de autobús ao lado do complexo hospitalario de Ourense e observamos unha simpática cousa. Aínda nestes papeles que puxo a empresa concesionaria e o Concello de Ourense, aínda existe a liña 1B Cudeiro-Berrocás, que xa non existe desde hai unha semana, era a liña 2. Parece ser que non tiveron tempo de cambiar os papéis e que está todo tan preparado está todo, que é difícil seguirlles o ritmo. Quitaron 15 ou 16 en todo Ourense. Entón o transporte non é o mesmo que como estaba antes, é verdad. Porque agora fai outros recorridos por un lado e por outro, entón hai a xente que non se lle pon ben, entón, claro, querían mellor como estaba de outra forma. E noutro caso tamén a xente onde non iba tamén non ve ben así, pero bueno.
non vai todo ao gusto de todos. Algúnha cousa que lle quera dicir ao alcalde, porque asegurolle que isto vai no ver. O que podo dicir é que fixera as cousas mellor, eso sí que eso ve a xente e dice que non está facendo moi ben as cousas. Non teño nada contra el, pero é o que dice o personal por aí que non están ben as cousas que está facendo, eso é. Porque os autobuses podían ter de outra maneira, moito mellor. Pero bueno, como eles son os que mandan. Pois nada, creo que despois dunha mañá coñecendo a opinión da xente sobre o novo servizo de autobuses no Concello de Ourense, chegou o momento do noso merecido descanso. Eu marcho para casa a ver se ven un autobús. Ben, case mellor vou andando. Case mellor que vayas andando, Diego, sí, porque creo que ainda seguiría aí na parada esperando algún autobús. Bueno, en medio de todo este caos no que está sumida a circulación non só de autobuses en Ourense, pois quixemos facer unha pequena homenaxe a esas persoas que tanto nos levan con eses coches medio destartalados, amarelos, por todo Ourense adiante, e quixemos falar con un conductor de autobús para que nos conte un pouco como é traballar aquí en Ourense. Estamos con Rubén Mouro, ele é delegado sindical da CIGA da empresa concesionaria de momento, por moitos anos, de Urbanos de Ourense. Rubén, que tal, como estás? Hola, boa tarde. Algúnha cara coñecida na reportaxe de Diego? Supoño que algún así, non? Usuarios que cabreados. Usuarios cabreados. Claro, igual algún despistado ou despistada pensa que son os condutores os que deseñan as liñas ou os que lle preguntan polo deseño das liñas, e seguramente pois algún ou moitos usuarios están pois dando pois contra a cara visible, digamos, do servizo de transporte que sodes vos. Estades tendo un repunte de digamos agresividade ou... Sí, a ver, as queixas son constantes. Nós somos a cara visible, como ben dices, e a primeira parte onde tirar a pedra. A xente, se cada semana lle estás cambiando horarios, estás cambiando percorridos, pois toléala bastante. Cal é a principal, o ron que escoitades aí dende os autobuses? Sobre todo a xente da calle, pois antes tiña un autobús directo. Vivimos nunha cidade con xente envexecida e que non está preparada para que lle custa facer os transbordos. Eso é a principal, sobre todo a xente maior, boa residencia. Antes tiña un autobús directo, pois tenha que deixar no parque ou ten que coller outro. Ese é o gran problema que hai. Como é traballar en Urbanos de Ourense? Bueno, eu levo aquí moitos anos e, bueno, xa vin de todo, pero sí que cada vez con estes cambios é unha incertidume. Leva a concesión de Urbanos de Ourense, que é a empresa concesionaria desde o ano 2005. Leva caducada a concesión de 2015, é dicir, vai para casi 11 anos. Entendemos que ata, según o goberno do Concello, ata marzo do 26 non entrará a nova concesionaria, veremos. Vai para 11 anos caducada a concesión. Que implica iso a efectos prácticos pois para vos os condutores e tamén para os usuarios? Bueno, a ver, nós o que temos que a maioría do plantel xa pasou por unha subrogación de outra empresa esta, e creo que temos que estar un pouco tranquilos e mirar ben no momento que se axudique a empresa concesionaria nova, que esa subrogación sea correcta, que o noso convenio que nos custou tanto firmar que sexa o que vai mandar nese cambio. A efectos así un pouco retrospectivos, falabas agora do convenio que tedes asinado. Data do ano 2024, fixestes unha folga no ano 2023 que foi bastante prolongada, bastante dura, entre comiñas. Cales eran esas reivindicacións da folga do 23 e ata que punto se cumpliron? Pois sobre todo era un cambio en condicións de traballo, en o nivel económico por un tema de cómputo. Tiñamos un cómputo moi antigo, cal era un pouco difícil de explicar a estas alturas, pero co cambio de cómputo perdíamos poder adquisitivo, co cual se cambiábamos esa maneira de computar o horario de traballo, que agora estamos en horario efectivo de traballo, se facemos as 8 horas ou 8 e media ou tal, pois que ese cambio de alguma maneira se vira remunerado e non perderamos poder adquisitivo.
Falase moito, pois, por exemplo, de algunhas demandas, li unha empresa pois de temas das cabeceiras, dos poucos horarios que tedes entre turno e turno, da imposibilidade de ir ao baño entre cabeceiras, todo iso, co novo mapa de liñas tivos en conta... A ver, dende o sindicato e os delegados da CIGA no mes de febreiro deste propio ano puxemos unha denuncia en Inspección de Traballo que ven comentando eso, o estrés laboral o que padecemos no turno de traballo. Temos uns tempos moi axustados, eran percorridos de fai 30 anos, os cuales foron ampliando, a xente foi medrando, o tránsito foi medrando, os controis de velocidade que van impoñer agora de 30 e de 50 pois tamén fan que teñas que ir máis despacio, co cual víamos un estrés constante para o traballador. Nos pedíamos e pedimos sempre, reivindicamos que na cabeceira teñamos eses 5-10 minutiños para levantarnos, para estirar as pernas. Temos unha demanda de fai moitísimos años cunhos baños portátiles. Porque entendemos que as cabeceiras son prácticamente todas en zonas rurais. Bueno, eso queríamos, aí queríamos chegar. Ainda agora hai cabeceiras na Alameda, hai cabeceiras na residencia. Como deixamos un autobús para ir ao baño na Alameda? A Alameda non está preparada para 2 autobuses. Se ves cunha silla de rodas e o compañeiro resulta que está facendo tempo de descanso, eu creo que estorbas. Na residencia igual. Xa non digo que te teñas que levantar en cada viaxe. Antes había, por exemplo, os da residencia tiñan cabeceira en o Novo Barrocás, efectivamente. Agora van a residencia, ¿no? No, agora hai algúns que subimos un poquinho máis arriba, onde era a Galiña Azul, en Barrocás. E bueno, a ver, pero hai liñas que todavía hai que axustar, tempos que ainda hoxe, cos cambios semanais que hai, que son moi axustados. Hai liñas hoxe, hai unha liña, pois, por poñeres un exemplo, a liña 2, move 750 viaxeiros en unha mañán. Son tempos moi axustados, o chofer debería ter un tempo de descanso cada 2 viaxes, cada viaxe. Eso que pedimos sempre, non? Unha mellora unha calidade de traballo. Sentistes vos escoitados por parte da administracións ou... A ver, como sempre, o que pasa que aquí hai que seguir constantemente recordando as cousas. Si é certo que nos reunimos tanto coa empresa como co Concello, e hai que seguir cada vez que hai unha modificación, decirlle, mira, seguimos reivindicando isto. O tema dos baños, dicen que co cambio de concesión que se nos adxudicarán, que hai un orzamento de, non sei se son 12.000 ou 15.000 euros para 10-12 baños estratégicamente postos, onde o chofer tería unha chave ou o que sea e podamos utilizalo. Se non hai concesión a día de hoxe porque se está demorando, seguimos vendidos. No tempo de pandemia púdose ver certamente a nosa problemática. Nos non tiñamos baños públicos, os establecementos estaban pechados, as nosas compañeiras hai que preguntarlle como se buscaban a vida, porque nos ainda arrimas nunha esquina ou nunha roda, que é así, pero como facían as nosas compañeiras? Cousas que son elementales dunha... Condicións de traballo, digamos, higiénicas básicas, non? Sí. Queríache preguntar tamén, con respecto aos coches, ao estado dos coches, houbo unha renovación da flota, era unha flota bastante embellecida, que de feito houbo que facer un pequeno parche, para que non o saiba, a concesionaria do mesmo grupo que a de Vigo, entonces trouxeronse autobuses xa retirados de Vigo. Sí, a ver, naquel momento, si é certo que se non había autobuses novos, para nós foi un parche que nos foi sacando adiante. E os novos, os chamados busitos? Bueno, eu teño a miña opinión personal deso. Dende logo, parece en todo caso que, bueno, polo que, a ver, simplemente que hai que botar un ollo á rúa, non? E non fai falta tampouco entrar en declaracións polémicas, pero quero dicir, pareceme, non sei se compartes comigo, pero moi, como dicilo, moi axustado á realidade, pois ver que hai 40 autobuses novos, dos cales supostamente circulando en simultáneo 38, pero se identifican polo color facilmente os que veñen de hai moitos anos, que son os que están servindo as 4 liñas principais. Hai un problema de capacidade coa flota nova. Evidentemente, si cambias por o tema de, como dice o alcalde, frecuencias, e as frecuencias son de 15-20 minutos, as estradas, as paradas enchense de xente. Si metes un busito pequeno, tes un problema. Algunha reivindicación que queirades facer dende a empresa
que se vos escoite, que estamos aquí agora. Sí, a ver, como sempre buscamos, nos agora mesmo buscamos pois eso, que os tempos a subrogación sobre todo, que o convenio que está en vigor que se respete, veña quen veña, si queda esta empresa que se respete, si ven outra empresa adjudicataria como pode ser Monbus ou Ampián ou Gavilanes que están aí, están puxando forte, pois que se respete tamén, que ese é o trato hasta 2028 e as nosas condicións de traballo sobre todo. Pois nada máis, moitísimas gracias a Rubén Mouro, ánimo nos coches, ánimo coa xente e ánimo coa circulación, que a veces é complicada en Ourense. Gracias por estar aquí. Gracias a vos. Pois se chegastes hasta aquí, moitas grazas por vernos. A verdade é que foron conversas moi interesantes, tanto con Víctor Currás, repasando, dándolle unha volta a toda a mobilidade en Galicia por terra, mar e aire. Tamén moitas grazas a Rubén Mouro. Agardamos tamén que esta reforma do mapa de liñas do bus urbano de Ourense pois se consolide e mellore. Ten potencial para mellorar, hai que seguir facendo cambios, hai que seguir facendo axustes. Está ben pensada, quizá irregular executada, pero bueno, seguiremos atentos á mobilidade e a moitos outros temas cos que vos esperamos moi pronto aquí en novas edicións de Informa UQ. Ata logo.